facer en estes tempos, eu estou traballando nesa línea, lograr que teñamos unha candidatura en todos estes municipios para gobernar, para que veñan as infraestructuras viarias, para que nos fagan as carreteras, non só a área metropolitana, para opinar todo, é dicir, todos estamos de acordo nisto, para que se amplíe Alfonso Molina, para que se faga a obra da Nacional Sexta, para que se drague a ría do pasaje, para un montón de cousas, para que leven o ferrocarril hasta o porto da Coruña, porque se non hai progreso, se non hai carretera, se non hai tren, un porto necesita o tren, se non ten o tren o porto non vale para nada. E, por tanto, se queremos que a industria veña para aquí e non nos la saquen como ahora, como Alcoa e outras, se queremos ter industria, e temos que ter servicios, e temos que ter boas comunicacións. E logo, esta é a comarca máis rica de Galicia, non é Vigo. Esta é a máis rica de Galicia e temos que apostar por ela. Eu estou nesa batalla de apostar por ela desde... Eu podía estar, a mí me chamaron para o PSOE, para o PP, me chamaron para todos os lados. Eu son da Alternativa de Veciños. E de la Alternativa de Veciños vamos a demostrar o que se pode facer. Xo demostramos nestes 4 anos, no cambio que pegou na Diputación, e vamos a demostrar o que se pode facer en esta comarca. Desde logo, sin vos é imposible. Por tanto, eu espero que, cando haya eleccións, nos perdonedes os pequenos pecados, non? E valoredes o conxunto das cousas.